Avanzan as obras para facer máis accesible o campo da feira de Mosteiro, en Meis. A Deputación está a desenvolver unha actuación para eliminar as barreiras arquitectónicas existentes e adaptar o espazo ás necesidades de persoas con diversidade funcional. La satisfacción de ver que un espacio en Meis, que ciertamente es un punto de encuentro, se va a convertir en una zona mucho más mejorada y que por lo tanto estamos contribuyendo a la mejora de la calidad de vida de los vecinos y vecinas. A obra conta cun orzamento próximo aos 300.000 euros e está financiada pola Deputación a través dos plans de reequilibrio e concellos, e o obxectivo é mellorar esta praza como espazo público. En este caso es un proyecto de casi 300.000 euros, es el que ha decidido dentro de lo que es el conjunto de la convocatoria de reequilibrio del concello. Ahí respetamos totalmente la autonomía de cada concello y son ellos quienes deciden los proyectos. Ademais, substituiranse as luminarias, crearase un soportal no edificio multiusos, instalarase un quiosco e melloraranse os xardíns da Casa de Escudeiro. En este cartel figuran los 5 meses y nos ha dicho que sí, con lo cual estamos seguros porque está yendo bien la ejecución. Piensen que por la información que nos da lleva escasamente 15 días y ya se percibe que se está actuando y finales de marzo va a ser una muy buena fecha para que esto esté concluido. Nos 3 anos de lexislatura do Goberno bipartito da Deputación, a Administración provincial destinou ao Concello de Meis máis de 3,1 millóns de euros.